As persoas xordocegas enfrontanse na súa vida cotiá a múltiples dificultades. A Organización de Persoas Xordas de Galicia, a Xoga, levou ata o campamento de Apeventura a Lanzada un completo paquete de actividades coas que sensibilizar e concienciar os máis pequenos. Atopámonos cunha chea de discapacidades diferentes, de diversidades funcionais. Co xogo é como os rapaces aprenden e ás veces teñen que aprender así xogando e dándose de conta, porque ti ahora estás xogando con eles pero despois chegan a casa e para contarlle aos pais como non entenden moi ben e explícanlles máis, entón eles aí van razonando, entón aí xa está a semente plantada, aí é onde empeza todo o traballo. A través dunha xincana, os nenos e nenas que estes días gozan das múltiples aventuras que ofrecen os campamentos interactuaron hoxe cos 5 sentidos. Os participantes foron superadas distintas probas relacionadas co gusto, o tacto, a vista, o oído e o olfato. Estamos aprendendo como fan os que teñen discapacidades, como ser cego e como distinguir o bastón dos cegos e dos cegos sordos. E fixemos cousas do tacto, tamén do olfato. Ademais, os pequenos foron adquirindo roles que lles impedían facer tarefas cotiás para así reflexionar sobre como é a vida para as persoas con diversidade funcional. Eu creo que esas persoas teñen moi difícil porque xa que non ten o mesmo que nós, porque nos vemos e nos resulta máis fácil e eles teñen esa discapacidade e resultalles máis difícil. Este é o segundo ano consecutivo no que a Xoga impulsa este tipo de actividades sensibilizadoras nos campamentos da Lanzada.